Que comercio haberá máis tradicional que unha tenda taberna, un modelo de negocio típico que a nosa seguinte protagonista soubo revitalizar. Casa Marcial alá polo ano 1950, máis ou menos. Eu conocí Casa Marcial de toda a vida porque son daqui, nacín aquí na Amil. Pero por curioso que parezca, o meu marido non conocín hasta prácticamente estar na pandilla despois ser mozos. Era como se os da banda dará do pueblo non pasáramos o que é as escaleiras do santuario para aquí. Córtame un poquinho queixo, por favor. Sí, queixo, sí. Toda a vida, ¿no? O sea, de pequeniño, cando viñamos aquí ao catecismo, viñamos a comprar aquí as chucherías. Sí, aprobas todo. Ti non querías coller algo? Chetos, destes. Moi ben. Gracias, Pablo. Chao, hasta mañana. Chao, adiós. Vexo que tes aí un cartelillo que pon espuma panty, espuma negro... Os domingos, algunha moza, sobre todo algunha rapaza que ten que salir, non ten medias, pois que se estropean, pois o que máis vendemos son medias de licra, medias de espuma, espuma para Barón Dandy. Barón Dandy, porque suele haber clientes aquí inserso de Barón Dandy. Sí. Hola, hola Rosy. Hola, dame Dime, harina. 2 kilos, sí. Que vas facer as orellas? As orellas. Sí. Estamos no tempo. Mañana tiño un cocido e de postre vamos poñer orellas. E como xa a noite hai partido e vou ter moito traballo no bar, pois botolle man a ela para que me faga orellas da casa. Pero tamén se podemos tomar algunhas no bar, Sí. os clientes agradecen moitísimo. Bueno, pues ahora, hasta mañana, Rosy. Chao, hasta mañana. Chao, chao. Aquí é desde as 9 da mañán hasta que se pecha. E ti como faz para atender as dúas barras, sabes? Porque a xente ten moita paciencia. Casi todos son descafeinados e todos andan mal de tensión, de diabetes. Aquí levome estupendamente cos homes, exclusivamente, podes dicir casi que é unha taberna, non quero decir machista, pero bueno, mulleres aquí prácticamente non entran. Ali é moi raro ver homes comprando, home, algúns, pero máis raro. Ali tes máis as confidencias e a vida das mulleres, e aquí tes as dos homes. 64, 74, 74 e 79. A que están xogando vostedes? Subasta. Vamos aí iguales. Vamos empezando. Casi iguales. Casi iguales. Quen lle dá mellor? O que nos dá máis mal. E cada canto veñen aquí a xogar a partida? Cando veñen? Todos os días. Todos os días? Non, aquí non fallamos. Ten unha boa empresa que nos va. Antigamente había 3. E vivían os 3, agora non máis que un. Canto foches? A 90. A partida 90. sempre viñan. Non cantou. E agora a xente onde vai entonces? Vai a este bar ou a onde vai? A que non morreu está nas casas. A maior parte morreu. A que non ven... A maior parte das partidas morreu. A Casa de Cultura ou baixan a Moraña. E hai outro tipo de cliente que vai ao comedor aínda, que son 3 tipos de clientes. Sí, son 3 tipos de clientes. Imos ver o comedor? Vale. Para min a mellor propina é o que me escriben a xente cando marcha. Acórdome unha vez un cura que me escribiu unha cousa moi bonita, escribiu en latín, escribiume, sí, gracias Rogelia por unir al mismo tiempo estómagos y conciencias. Os médicos, unha planta de oncología, me enseñaron hace 5 años que es día a día. E yo me levanto todos os días, día a día. Un dos que están aí, os clientes, un día me preguntou que era a vida para min. Que es para ti a vida, Rogelia? A miña vida poño a mañán, cando baixo as escaleiras, empeza unha función de teatro distinta, todos os días. Non sabes o que che vai deparar, nin o público que vas a ter. E sempre música cando entran. Sí? Que música lles pos? Hoxe estaba lle poñendo Frank Sinatra, a canción My Way, a mi manera. Porque, bueno, a fin de cuentas aquí as cousas fagos a miña maneira. Me gusten ou non gusten, é donde realmente me encontro ben, sí. Extraños en la noche. Adelante, quizás é o que máis me gusta da miña vida.
o recibir a xente. Buenos días, buenos días, buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué repitir? Hola, hola, ¿qué tal? ¿Ya están todos? ¿Sí? Pues ahora. Bueno, bienvenidos. Que aproveche. ¿Sí? ¿Pipí? ¿Pipí? Estás facendo fotos aquí? Pues sí, yo sí. E a que lle fas fotos? A los platos, tengo una colección de fotos de platos. No es broma, debo tener la tira de ellos. No lo hay en otros lados. O has visto un sitio que haya estas cosas, este montaje. Y además, otra cosa que no te lo imaginas. Tú llegas aquí al pueblo, la tienda del pueblo, luego de repente cruzas la puerta esa, y dices, Dios, lo que hay ahí. Ten futuro, Rogelia, nesto, non? Moitísimo, moitísimo. Ten futuro en esto, no teatro, no cine, No cine espectáculos. tamén? Eu penso que sí. La variación y la presentación es distinta siempre, siempre sorprendente, siempre. La decoración es fabulosa y la comida está exquisita. Facendo o signo da cruz, dixo. Pouso non ten. Lixo tampouco. A ti non cho dou. A ti tampouco. Que vou no bebendo poquinho a pouco. Hoxe de un ano. Léeme que pon a túa tarxeta. Espera, que a mía é esta. Aparte se parece, ¿Cuándo podré disfrutar de una salida a comer? Los primeros 20 años de mi vida sufrí mirando los precios. Y ahora que por fin puedo elegir lo que quiera, sufro sumando las calorías. A la vez que puso también las copas aquellas con los pececitos dentro. Ah, sí, sí. Unas copas, así unos copones con peces dentro, así. O sea, mini acuarios, vamos. Muy bien. Oxe, a que hora entraste e que hora é? Así para ter... Entramos ás 3:30. Ainda temos para un rato máis. Xa van 2 horas, non? Sí. Para min a cociña é un homenaxe á xente. Eu penso que non hai recordo máis vivo ca xente comendo. Ahora estou poñendo billis porque é máis movidita. A xente gustalle moito porque estes son desa época, máis ou menos, non ves? Non ves? Unha vez acaba a comida, que? Como te quedas? Eu quedo, sí, vacía. Vacía porque, bueno, vacíache ao mesmo tempo porque me reconforta moitísimo. Pero, bueno, é volver a poñer a maquinaria a funcionar e dicir, bueno, pois hasta a siguiente.